unha cuestión que ten que ver con dereitos, pero non neste caso dereitos que se fala fundamentalmente, sino dereitos de básicos, dereitos humanos, non? E que estamos uns días despois de que tivo lugar un suceso no que houve vítimas, hai que recordar, non? Houve vítimas mortais, puido haberas, pero houve vítimas. A mí parece que se está tratando con tal banalización o feito de que houve esas vítimas e de que o máis probable é que haxa máis vítimas que me causa un pouco de preocupación o que estamos asistindo, non? Dos cousas. Unha, dicía Isidro, non, sobre o papel da historia, a manipulación, etc. E ele puxo unha serie de exemplos, pero que moi recentemente houve un manifesto de historiadores que recogían o 90% da historiografía contemporaneista sobre o tema de nacionalismo que hai en España. Xente moi respetable desde o punto de vista académico. As conclusións máis importantes do manifesto eran dúas: que había que defender a unidade de España e a segunda que había que hacerlo utilizando, como dixo Teoría Borbón, todos os medios ao alcance do Estado. O sea, o uso da forza. Non estou falando de xente marginal, E to falou do tema constitucional, da evolución histórica e tal, pero non recordou, sei que lo sabe moi ben, que a Constitución do 78 fíxose por medio de un proceso de gran violencia. Houve moitas vítimas alrededor do proceso transicional español. E chegou a dicir Antón, a responsabilidade do tema das culpas e un pouco unha defensa razonada que facía, entre aspas, da figura de Rajoy. Eu escoitei a Antón dicir, non sei se escoiteu, agora se non sabes o que escoitas ou que explicar, vaya por Dios, con a súa ironía, que a partir do día 2 Rajoy vai ter que empezar a facer política. Estamos a día 5. Eu discrepo profundamente desa apreciación tan objetiva. Eu creo que se non cambia nada, e non creo sea modelo, pero eso que nos ensina a historia, cando hai movilización colectiva e a única resposta prevista é utilizar os mecanismos de corazón do Estado e que vai haber máis vítimas. E eu creo que deberíamos estar un pouco serios con isto, non? Porque outro día sucedeu con moita xente e hai moita xente que fixe un pequeno clic ou ver xente sangrando e todo isto, non? A expectativa que hai, se non hai ninguna modificación, que non vai poder haber, é que vai haber máis vítimas. Bueno, pois, vai preguntar por... eu creo que non é moi razonable facer pode inducir a moitos errores facer comparacións de situacións que son moi diferentes. Non ten nada que ver hai unhas diferencias enormes entre a nosa cultura política e a nosa tradición democrática que poda representar Gran Bretaña. O proceso irlandés está marcado por unha violencia, por unha situación de guerra, non declarada de guerra, non máis hablaron da situación de Italia, da situación de Irlanda, se situeste a EU, e se te ver faz nos anos 90, a principios dos anos 90, e que agora nos quedamos con a guerra. Eu creo que é unha situación que non é, con a nosa comparación está forzar moita situación. Eu, cando digo que non ten maioría clásica, sinceramente, para que somos nosos estándares, sobre todo, por exemplo, para os referendos que se celebraron nos todos, con un pouco a referencia, todo violento. Eu creo que en ninguna dos tres procesos electorales, por exemplo, que houve nos últimos anos, conseguiron acreditar que teñen un número moi importante de votos, que teñen un enorme respaldo social, pero eu creo que a conclusión que sacan é que ese respaldo social é suficiente é erróneo. Esa é unha opinión. Porque eu creo que o respaldo social desacreditado que se dá é dereito a exigir a que se abra un proceso de negociación e chegar a un tipo de compromiso. Porque é unha típica situación, para eso está a política. Esta situación é que non hai unha maioría clara que poda impoñer o seu criterio na minoría, sino que hai dúas minorías mayoritarias. E con os estándares, con a nosa tradición, dentro da Unión Europea, non tes un respaldo político suficiente para sacar adiante
ese foi un erro de campo, e en frente se cometeu outro erro de campo, porque, bueno, como non teñen maioría suficiente, pues, acabarán aburrindo e iban a casa. Non. Porque ten unha maioría realmente moi potente, que ni se aburre ni se va a casa, que non vai parar hasta que lle des unha... A prova de pasar das opinións, a prova do que eu digo, da veracidade do que eu digo, do acerto do que eu digo, como quería chamar, é ver que eu creo que se o lunes declara unilateralmente independencia van a tratar hasta ese punto ese é a principal debilidade que ten, que ningún Estado membro da Unión Europea vai a reconocer un proceso que se sustenta sobre unha maioría que non ni siquiera supera o 50%. E eso, nos termos dos estándares políticos de hoxe, do século XXI, dentro da Unión Europea, despois do proceso escocés, etc., pues, non é gestionable. E iso creo que esa parte é importante. Igual que a outra posición tampouco é defendible. Non, é que eu represento o 48% da poboación. Eu, nas tertulias, sempre me desespero. Non, porque somos el 51,3, non, porque somos el 40%. Parecen taxistas da mucha volta, non? Non, tanto medio ambiente, os funcionarios de 45, tal, non sei. Claro que sí. Nos Estados como nos movemos agora, na que concepto de democracia, en que se debe construir unha democracia, movemos con un porcentaje de ridículo, é absurdo. Cando que tes en frente unha decisión política que non é simplemente elexir un presidente ou un goberno para 4 anos, sino que é unha decisión trascendental na futuro do país durante varias décadas. Yo creo que esa é a principal debilidade. A segunda cuestión que planteabas, tes toda a razón. O sea, eu o levo dicindo décadas. Bueno, décadas non. O levo dicindo anos. Pero igual que cando dicen, no, es que como parece utilizado isto para tapar su corrupción. Joder, tío. O aí pode negar o uso estratégico que sempre como que tiña un problema grave de corrupción, bueno, se activaba la unidad pre-crime y alguien aparecía en Cataluña deteniendo a alguien por si acaso. No vaya a ser cagado. Era un poco como Minority Report, pero en lugar de Tom Cruise teníamos al fiscal. Más o menos no va a estar de Tom Cruise. Pero creo que no lo también. Es decir, en este momento, a lo mejor sería catastrófico que esto acabara mundo. Por su liderazgo, incluso por el partido. Esta cosa que se repite en el momento de la estructura, no, bueno, en tu caso, marea razón por la elección y se arrasa. Claro, solo estos compromisos que andan por ahí, no, arrasa, porque esto... Es decir, yo creo que echamos ese punto que echamos economistas sobre el rendimiento marginal, empieza a ser decreciente, empieza a ser menor. Y avanzar un paso más, ya no se genera un nivel. Y bueno, en el caso de Convergencia, creo que si hay algún beneficiario de todo lo que está hablando en estos momentos, es claro, es el gran ganador de todo esto. Y algún día, los politólogos estudiaremos cómo es que la republicana consiguió obtener o 100% del beneficio del proceso sin asumir ningún. Que realmente un caso espectacular. Había otra, bueno, a cuestión de la realidad. Bueno, pero no nos toque. Yo vivimos con 15 años. ¿Por qué tenemos que ir? Estamos en una ficción. O 15M demostró que la clase política española está completamente fuera de la realidad y esto está demostrando en términos de la política social, política económica, tal, esto está demostrando que estaba fuera de la realidad, modelo territorial y a conceptos de España, conceptos de seguridad nacional, una absoluta desconexión entre los debates que se producen muchas veces en la clase política, pero eso es una desconexión que afecta no solo a la política, afecta a los planteos los medios de comunicación. Es decir, si la clase política está hecha de marcianos, los medios de comunicación está hecha de marcianos y de free. De marcianos y de free. Y realmente no hay más que leer un poco los editoriales, comentarios, cosas que se ven todos los días en muchos medios de comunicación. Yo sinceramente no me atrevo a decirlo como una tertulia, porque claro, por tantos medios de Madrid, yo tengo que reconocer como autocensura. Alguna vez me insinué y me intentar, pero hay que decirlo más, como dijo de puta, hay que decirlo más. Entonces, aquí en España tengo un problema que se llama
Despois o tema de Rajoy, eu creo que non dixen que foi inocente. Simplemente, quero decir que toda a culpa de Rajoy, non. Toda a culpa que eu que tenga maior responsabilidade, bueno, se se non ten algún interés, pues todos os postos son de... Sí, pero simplemente pongo foco en que parte do problema é que a derecha española non quer entrar nunha vía de solución política e se a derecha española non se pode abrir unha vía de solución política. Es así. Nos gustará más, nos gustará menos, pero es así. Entonces, frente a eso, tienes dos opciones. Opción A, patalear, decir que rato de tal, no sé qué. Opción B, bueno, vamos a ver cómo podemos resolver esto que es una contradicción que parece realmente muy difícil de resolver. Yo, sinceramente, el problema de análisis, conociendo un poco los personajes, los líderes que tengo, si alguien tiene un nombre representativo de Mariano Rajoy, el liderazgo del Partido Popular, que se sea capaz de pilotar de alguna manera esa transición que o Partido Popular e a derecha ten que fazer, pues voy a encima da mesa. Pero mesmo, pues, sinceramente, no veo a María Dolores Cospedal defendiendo lo que estaba por nacional, sinceramente. A Soraya tampoco. Y a Feijóo tampoco. Sinceramente. Feijóo lo de la Villanía y lo que estaba por nacional. Respecto ao adoctrinamiento, eu, sinceramente, a miña única preocupación sobre o funcionamento do sistema educativo español e catalán é que creo que hai sitios onde é obligatorio leer libros de Pere Reverte. E eso sí que me parece absolutamente condenable. E eso sí que me parece adoctrinamiento puro y duro. E aí sí que espero que actúe con toda la autonomía a Fiscalía de Menores. Eso é que me parece unha tortura insoportable. É dicir, porque bueno, el debate del adoctrinamiento nas escuelas, verdad, que inicia un camino y no se me acaban ni dónde me. Despois que queda outra que planteabas tú. O de facer política. Bueno, eu veo como Mariano Rajoy, que é un político moi hábil e un estratega de primeira visión. Si miras un pouco máis al lado do personaje que se ten construído, que se ten moi ben, los tontos, los demás, y tal, como lo explico no libro, fue una pequeña curva publicitaria, bueno, esos son los casos de éxito. Esperanza Aguirre, Aznar, Rodrigo Rato, todos creían que se peleaban con la caricatura de Rajoy. Y cuando descubrieron cómo era Mariano Rajoy de verdad, ya estaban muertos. Ah, que no es tonto, no es tonto. Te va a matar, pum. Ah, me ha matado. Eu, sí, unha das grandes virtudes que tengo como político, que fai política non sobre hipótesis, sino sobre política. Eu, sinceramente, sí creo que trabajo en política. Bastante máis política da que fixo hasta ahora. Outra cosa é que non está de acordo, non está de acordo. Por exemplo, creo que isto está facendo de retrasar a súa comparecencia no Congreso de Diputados, que genera un gran escándalo nos medios de comunicación, non ten ningún sentido reunir ao Congreso de Diputados o martes para podernos a discutir. E que pasaría se se hace unha declaración de cando pasa absolutamente. Eu, sinceramente, non o sei, pero teño a esperanza de que Rajoy está neste escenario no cal, a única maneira que eu teño de salir desta situación é con a boa parte dos meus control que efectivamente vamos a financiar. Que de alguna maneira vamos a facer algo para evitar. E que eu creo que hai que entender, porque se olvida moitas veces, o partido que lle dá Mariano Rajoy e a maioría que representa Mariano Rajoy e o electorado. Pero os que le votan a Rajoy son los de a por ellos o EO. Unha parte moi importante, non todos. A por ellos, aunque bueno, ahora seguramente se estarán planteando votar a ver es estadista. Entonces, claro, llevarlos de la por ellos a la reforma constitucional es un curro de la hostia. Un trabajo, ¿cuál es el problema? Y si no se hace una reforma constitucional, realmente tiene que hacer el debate, esfuerzo de la gracia. Y simplemente un comentario sobre la ley como sacar, no me parece sobre la interpretación alternativa. O da nova política. E a mí me produce unha profunda... Eu, sinceramente, cada vez que vexo a Albert Rivera aparecer en televisión, que
porque me gustó mucha pasta, yo me tiraba. O sea, una de las cosas más deprimentes lo que está pasando es que, vale, los viejos políticos para entendernos, pero es que los nuevos, o sea, si este es el discurso, si este es el análisis, y si estas son las cosas, la falla. Pues vamos, hay que tener un mínimo, yo creo que cuando se dedica a política, primero hay que tener un mínimo sentido de Estado, si uno quiere gobernar el Estado, si no, no puede gobernar nada. Y porque hay que tener una mínima responsabilidad, no está instalado un oportunismo permanente. Entonces me parece que el discurso que está haciendo en este momento, o el discurso que está haciendo en este momento Pablo Iglesias me decepciona por ambiguo, sinceramente, y el discurso que está haciendo de Rivera no es que me decepciona, me parece, no sé, eso sí que me parece que ahí sí que debería actuar la fiscalía. No se puede ser tan irresponsable, ¿verdad? Porque de esto da frío, no se puede ser tan irresponsable. Después de lo que pasó el domingo, tú no puedes andar todo el día diciendo literalmente, aplícase el 155 ya. De verdad, hay que ser muy responsable. No, eu, con respecto ao da manipulación do sistema educativo, vamos a ver, nosotros traballamos nel, digamos, tendemos a ter unha visión bastante deformada, ¿no? Es decir, nosotros como historiadores, por exemplo, somos capaces de explicar a alienación dos traballadores nunha fábrica. Mira tú, que está 8 horas sentado nunha silla facendo bombillas, que se embrutece, porque é un traballo manual e tal e cual, sabe, gustalle o fútbol, gustalle ir a tabernas, gustalle sair de festa, gustalle, son carne de consumismo. Una clase totalmente alienada. Somos capaces de explicar eso a los alumnos, pero no somos capaces de vernos a nosotros funcionando en un sistema administrativo, como é o sistema del sí. E tenemos a pensar un pouco que o que nosotros ensinamos é neutral, objetivo. Pode haber algo disso, pero tamén vehiculamos toda unha serie de valores. Entonces, cando alguén te di, no, es que a los niños en Cataluña, es que se enseñan en catalán, y a persona que che di iso, un profesor de Constitucional da Universidade de Barcelona, he dicho, no, yo con mis alumnos en clase discuto con ellos de la Constitución, pero claro, es que no me entran porque me dicen que la Constitución ellos no la aceptan y tal cual. Para conseguir que los niños acepten la Constitución, hay que dar un trabajo en la base desde el colegio. Entonces, vamos a ver, por una parte está diciendo que los catalanes manipulan a los niños, y resulta que ahora tenemos que, para discutir valores constitucionales, traballar no en sí. Bueno, este problema de la discusión de valores a través del ensino, por lo que nos ve, fue tratado en su momento por directores, que explican cómo se vehiculan esos valores, que muchas veces son valores paracientíficos, ¿no? Son valores de clase, son visiones de un mundo socialmente construidas, en la que para la institución más clara, la iglesia. Sabe, el papel que xoga a iglesia no ensino, é dicir, entende e sabe como funciona o ensino, vamos, e saquen un proveito como a que verdadeiramente cree. É dicir, somos os únicos que no sistema de ensino español non están alienados. Porque non teñen prácticamente practicantes, según os inquéritos que hai por aí, pero resulta que teñen personas que non ensino. Ata consiguen nomear os profesores con cargo ao Estado e os nomea o obispo sin unha oposición. E teñen esa pensión se que non. Claro, entienden cómo funciona eso. Visto, bueno, están ahí, bueno, pero la gente no les hace caso, pero están ahí. A presencia y el ensino funciona. Entonces, quiero decir, o ensino ten que xogar esa función. Logo, dentro dese proceso de manipulación e dentro da administración do ensino, señan as primarias, secundarias na universidade, hai lógicas entre distintos sectores. Muchas veces se enmascaran, son los grupos, son los de las funciones parroquias, son los de tal, son los de cual. Pero representan, repiten las muchas veces de posiciones historiográficas, abochanse intereses en primer estado casuales, es decir, de promoción, de carácter académico, pero luego son dinámicas de grupos y que respuesta no de grupos. Hay un manifiesto que va por ahí y concluyen, hombre, ¿qué van a concluir? El Puño, por ejemplo, hubo un caso de plagio estruendoso en la Universidad Española donde había un reitor no sé qué, y hubo un manifiesto de humanidades, yo calculo que puede haber un cálculo estimativo, que ahora a maioría uns 10.000 profesores de humanidades, xa non che digo de historia. Pasaron un manifesto de asignatura, e contei un número de asignaturas, si hai aproximadamente unhas 10.000 ou 11.000 persoas, asinaron 500, 600 persoas.
escándalo e tal e cual, pero é curioso que profesores de universidade e muchos deles funcionarios, quero dicir que teñen un certo máximo de autonomía dentro do sistema, automáticamente nin dimitir, nin deixou de cobrar, nin se quitaron os exenios, nin se lle cuestionaron as posicións que se presentou como memorias plagiadas. Claro, isto fai pois o chisto do roto, non? Para copiar a universidade que se cargar. Pero eso forma parte, non, do profesional. A mí me está asinando desde ese manifesto que me gustaría que me explicara un historiador, non? En vez de tanto asinar e de tanta gente, a mí me gustaría que me explicara, es decir, por qué, non? En España, na península, en España, como é posible que durante desde os 78 haya tantas folgas, a primeira que houve folgas xerais, as de UGT, e non pasou absolutamente nada. Se te das conta, non pasou prácticamente nada. Nada. En un momento se maría unha folga, é como lo de la recusación en el Parlamento. Que me recusen. Si pasa nada. Entonces, cantas folgas xerais hubo? Aquí. Curiosamente, cada vez que se desempolva a cuestión nacional, todo o sistema entra en crisis. A pregunta que me gustaría que todos estes sabios explicaran aos alumnos de consulta social é por qué. E porque, ademais, donde hai un problema de cuestión nacional, hai unha sociedade civil forte. E por qué? Neste sentido, a dereita ten sempre problemas para gestionar territorios onde hai unha sociedade civil forte e articulada. Decían como 15 anos. O problema de 15 anos non só é a miopía. Como políticos instalados en un sistema de unha determinada maneira van a entrar e dar cabida nelas demandas da sociedade civil. Como dicía un día un partido político, es que nuestra gente no estaba allí para organizarnos. Claro, que ellos nunca han sido organizados por partidos. Ese é o grande problema. Entonces, eu creo que esas son cuestións que como historiador podes exigir que se así nestes manifestos que existir. Non se van a explicar absolutamente nada. Entonces, claro, tú dices, bueno, pues, que posición ocupan dentro do... Como funciona o sistema universitario? Como se reproduce a sí mesmo? Que valores son? Que valores? Non que contidos científicos, que tamén os hai. Pero, que valores se difunden adheridos a estos valores? Como incide? Sobre todo isto hai miles de estudios a nivel europeo. Máis clásico de todo isto, a gran escándalo da Revolución de 68, que a mí dixo, a Universidade e o ensino nacional non garantiza a igualdade dos individuos socialmente. Escándalo terrible, tal e cual. E aí está aí. E tipo de trabalho, non? O cando escribí un libro que se chama O Homo Económico, que debería ser lectura obligatoria para todo o mundo, onde te explica como funciona a Universidade Francesa. Desde que eres alumno hasta que chegas a ocupar un posto de responsabilidade. Explícanche como te formatean, o que tens que decir, como adquires un lenguaxe, como te tens que vestir, como te tens que sentar, como tens que manter máis incorporado. E é un proceso de construcción social. Claro, despois que chegas e dices, é extravagante, eu sei que queres. O sistema funciona como funciona. Entón, insisto, eu creo que un dos grandes problemas da manipulación é esa, que muitas veces os que traballamos nel esquecemos a posición que ocupamos no sistema, esquecemos a labor que facemos, esquecemos a posición dos nosos respectivos grupos, que son grupos de poder e grupos lógicos dentro do propio sistema e como funciona. E refundimos todo de controversias historiográficas. Son, me di, son profesores de expertos, non sei que, non sei cuánto, nacionalismo, e concluen a mí, non está en nada. Xa non superiores, creo que xa perdín un pouco así o susto cando eso, decía Saramito, cando decía eso, ¿no? Que hai un plagio flagrante e tal e cual. Eu sempre pensei que, é verdade, o rector da Carlos Arceo da época, perdón, sí, pensei que era máis listo. Eu pensei que iba a acabar de Estado Mediario, que aí sí tiña un, digamos que era Faciana que era aparte, ¿no? Que le daba por traballar e tal, pero bueno, se pediu tal, pasar de todo, dejar que las aguas se tranquilicen, e sigue publicando, sigue dando conferencias, sigue todo. E sigue sendo invitado por universidades nas que traballan tamén xente como ele, porque hai xente que non é. A pregunta por qué? Porque non todos somos iguales, gracias a... Bueno, non quería decir un par de cosas, e as palabras pedidas. A mí hai, do que vai salindo hai dos que me interesan mucho. Unha é sobre estar fora da realidade. Porque, efectivamente, creo que iso ten que ver algo, a sensación que tengo cando veo de comunicación, cando veo o comportamento de algunos políticos, e certos redes sociais, esa sensación de fora da realidade, ¿no? Pero creo que, yo non atribuo demasiada importancia, ¿no? Yo creo que hai un relato absurdo
sirve, non? Entón, un relato sobre o que é sentido. A ver, aquí construimos un relato, e hai un relato dominante sobre o que é o nacionalismo, por exemplo. Non? Un escuita constantemente xente dice que a guerra, por exemplo, pero tamén a grandes intelectuales. É dicir, que o nacionalismo construe, digo, a él, que non o é, pero tamén a xente que aparentemente o é. E, por certo, recomendo unha contundente resposta de Antonio María España, historiador conocido de moitos de nós, a Félix Ovejero, catedrático de ética, un pibe, Félix Ovejero, mao dura e porrazos, e outro dice desde Portugal e de Lisboa, eso non se pode entender, que non se pode entender. Pero oímos constantemente que o nacionalismo xenera violencia. Bueno, nos pregunta a todos nós que estudamos nestas aulas, damos clases e estudamos procesos históricos, é o empeño na unidade ou a secesión o que xenera as guerras. Miremos para a Primeira Guerra Mundial, para Italia e Alemania, miremos para a Inglaterra. Creo que miramos para Irlanda e para as tabernas de celebración de Pascua. Pero iso é romanticismo. É romanticismo e nos gusta. E como aquel povo que empeza con unha sublevación e onde non teñen maioría, acaba alá, hai 100 anos, prácticamente, conseguindo a independencia. En parte, por outra parte, siguió en guerra hasta outubro. Pero en realidad o que provoca o nacionalismo como concepto ideolóxico, cultural e político do século XIX, o seu empeño na unidade, non na secesión, é o que provoca as guerras, hasta a súa. Pero, eso que é unha, non podo decir verdade, pero é algo que se pode defender empíricamente, ou se pode discutir, tampouco está ben. E hai outra cuestión que ten que ver, non está encima da mesa, siquiera, e hai outra cuestión que ten que ver con esa, porque Antón dice algo que eu iba a decir, pero por fin de decirlo ao final, e só dixo ben, non? Hai unha cousa que é evidente, que non hai maioría para declarar a independencia. Outra cousa que haxa moitas posibilidades, que haxa un proceso de construcción, que haxa hegemonía cultural, política, social. Se veis os mapas que están publicados por as propias institucións catalanas, de onde hai, en que barrios e que territorios hai máis predisposición á independencia, que asombraba outro día a Europa. Que a xente que se manifestaba era xente como nós, de clase media, que vive en chalés, empareados, adosados, que non era o proletariado do século XIX, nin eran nacionais, nin eran os que se manifestan en Hamburgo, nin en Seattle, non? Era outra cousa. Iso era o realmente asombroso. E iso que foi o que conseguiu Cataluña na súa movilización. Pero, se vamos a votar, que o que eles queren, e o que eu apoio, e xa personalmente, bueno, posiblemente non hai condicións para garantizar a igualdade. É unha situación de acordo. E aí o que o análisis de Antón me parece moi fina e moi profunda, precisamente, porque eu imagino, incluso de luz, algo que decía agora, imagino, eu quero aceptar o que digo, que Rajoy é moito do listo do que pasa. É tan listo que, de feito, conseguiu que fora Soraya Sáenz de Santamaría a que protagonizara a Malleira, por iso que son e a división. Pero él non protagonizou eso, nin o dirixiu. Non sei se, pensando, digamos, de forma, porque a dúbida é se está sonando, como no libro que explica como se produce a Primeira Guerra Mundial, ¿no? Lo que falamos outro día, se están sonámbulos todos, e todo o mundo vai hacia un sitio que non quere ir, pero non se dá conta, que é unha opción, ou si, efectivamente, xente que pensa e dice, bueno, pois, que vexa o que significa o 155, como nos van a... E antes de que morra ninguén, que os outros, outro día, máis xente aguantou, en firme, e non pasou nada, e só non foron capaz de almorzar unha silla volando, e unha pedra nun sitio e pouco máis, e ao final está convertindo eso en violencia contra a policía. Eu confío en que, a pesar de que todo o mundo este en un discurso fora da realidade, pero ese discurso fora da realidade que ten que ver con nós tamén. E antes avanzaba algo remato. A ver, ya non foi salido, por certo. A transición non foi de pacto. A transición non foi de consenso. A transición non prevía unha constitución. A transición non estaba prevista. Estaba previsto era a aplicación, que íbamos dando ao pasado clásico, recordar, ¿no? E este é un libro algúns a propósito de esto. A transición era, e foi o que fixo o franquismo durante todo o ano 33, como arrasamos as eleccións que arrasaron. Sacaron 200 millóns de votos o 15 de dezembro do referéndum de reforma política e 6 meses despois perderon frente ao antifranquismo e ao nacionalismo.
por un incremento de votos. E aquelas eleccións que recordaremos todos, que non eran constitucionais, e Suárez dixo 20 veces, e o rei dixo 20 veces, que non iba a haber eleccións constitucionais no proceso constituinte, foron. Por qué? Porque se superaron os límites. Como? Con moitos mortos. Con máis mortos que na Segunda República. E con máis mortos que na chamada Primavera Trágica. Pero non é eso que queremos. Non é eso o que nos fala todo o mundo. Nos fala de consenso, de acordo, de como fomos capaces de legalizar o PC, que era o asunto menos importante de todos os que se dirigían, por certo. E claro, aí vamos a outra cosa que dice Antonio, que me parece moi importante. A Constitución é un límite. E a dereita é un problema. Ese é o campo de xogo. Por que un límite a Constitución? Por esa idea que temos da Constitución. Porque máis do que fixemos non se pode facer. Xa fixemos o que había que facer. Quen pensa eso? A dereita. E a dereita que leva construíndose como dereita de Amorelles desde hai 30 anos, 25 anos, desde acá. Que constitúe, claro, aquí criticamos a los mesmos que estamos bien, ¿no? Y a los colegas que teñen unha rede de investigación sobre o nacionalismo e converten un construto histórico en un texto no que hai que defender a nación española por todo o que vemos. Unha cousa asombrosa. Pero, en fin, recordemos que hai outros, e Esperanza Aguirre, con un montón de dinheiro público, montou unha fundación para defender os valores do nacionalismo español que se chama Guzmán. O sea, unhas cousas asombrosas que foron ocurrindo. Moitas máis. Entón, claro que temos un nacionalismo español e un partido que o sostén que non pode, por que non pode adoptarse unha solución? Porque o PP é incapaz, pero hoy o PSOE e Podemos tamén son incapaces, porque foron incapaces de tentar desde a lógica estatal unha proposta diferente. E se en Cataluña son hexemónicos, non sendo mayoritarios numéricamente os que queren o proceso, e o están demostrando, e están facendo con unha inteligencia tremenda que hai que reconocer. Por exemplo, non teñen taxis, os sí, non teñen inteligencia. Os outros teñen un problema. Todos os demais, que é hexemónico esta forma de interpretar a Constitución, a Transición e o nacionalismo español. Que nos fondo, nos dixe aquí, imperial. Porque non es pensar que somos un imperio, como dixe. E está no estudio, está en todas partes. Está nas estudios de facultades, e tamén se explica en historia moderna. E que fóramos un imperio, e que sigamos asombrados por o 98, non quere dicir que non sigamos tendo componentes que nos está tan de moda as teorías coloniais e algo non é un problema xenético, é un problema do que nos queda. Cada vez que se di que somos a nación máis antigua de Europa porque temos 500 anos e se usa e non se pode romper, xa non falamos de transición, pero seguimos falando de historia. Por iso digo que aparte de como cidadáns, tamén como historiadores, algo que aportar, non ninguna solución. E dialogar, non? Se debe dialogar. Palabras sobre Decía Manuel Sacristán, que era profesor de filosofía, medio partido comunista de España, pero profesor de filosofía en Barcelona, no era catalán, era de Valladolid, pero vivía en Barcelona y era catedrático de filosofía, medio partido comunista. Decía que todas as soluciones que non pasen polo exercicio do dereito da autodeterminación non son máis que superficie para non resolver este problema. Entón, se está disposto, eso que falan de un referéndum pactado, de reforma da Constitución, de acordos, se está disposto a hacer políticas de izquierda, de dereita, de izquierda sacodina, de ecoloxista, que vos chaman de Podemos, de ecoloxismo, foi un avance a pasar da demagogia ecoloxista da época da República, usar as masas populares o limito españolismo para oporse a autodeterminación de Cataluña. Si non se está disposto a aprobar a Constitución española no sentido seguinte de que en vez de que a soberanía reside no pueblo español, a establecer que a soberanía reside nos cidadanos dos distintos povos de España. Se está disposto a admitir o exercicio de toda a autodeterminación nesa razón da Constitución. Ninguén está con esa razón, ni na dereita española, ni na esquerda. Se atuvieron leo estalares,
exemplo. No dereito romano, os escravos podían ser manumitidos polos amos, polos señores, polo conde, non? Pero que diríamos un esclavo ao que o amo lle dá liberdade e exerce esa liberdade que lle dá polo amo para reivindicar seguir sendo escravo? Non ten sentido. A autodeterminación leva a medida de que se pouco que se autodetermina e que dice que se vai convertir en suxeto da soberanía poder constituinte. E depois se decidirá máis tarde, por unha fórmula de soberanía compartida, de asociación, de alianza, pero desde a liberdade, máxima. Un principio era pensar a independencia de Irlanda, máxima, sempre se resolvía cuando se quixera un consultarista en Inglaterra, no Reino Unido, entonces se resolvía con la operación nacional dos irlandeses. Pasando de pensar así, a pensar de que para poder facer a revolución socialista en Inglaterra era necesario previamente recoñecer a autodeterminación e a independencia de Irlanda e que despois Irlanda desde esa liberdade se podía federar e eles defendían eso, a federación desde a liberdade. O sea, en España non hai cultura federalista, isto que fan a federación asimétrica, non hai cultura federalista. Aquí se federalista a condición de que todos se queran federar, pero se hai algún que non se quere federar, que se quere separar, entonces a federación é un pacto de unión, entón parte da autodeterminación. Entón hai que admitir a posibilidade de que se nos chega un acordo de soberanía compartida, confederado, o federalismo asimétrico, e algún se queren separar, os que se poden separar. Non hai outra vía de escape, non hai outra solución. Non hai outra solución. Non hai outra vía de escape. Eso sí, haberá que negociar, non unilateralmente, negociar as condicións da separación, as condicións da separación dese referéndum da autodeterminación. Vamos a negociar que participe unha maioría do censo, vai do 50%, que dese 50% vai a participar, pois unha maioría cualificada, non basta llegar a meter máis un, pois 2 tercios se pronuncen a favor da secesión ou non. E se está disposto a esa vía, a esa solución. Os demócratas españoles que son nacionalistas españoles antes que demócratas, porque esta xente é nacionalista española e defensora da unidade de España, da sagrada unidade de España, ainda que se sea utilizando a violencia legal constitucional ou a outra, non? Dos estados de excepción non declarados, porque estamos nun estado de excepción non declarado, estamos nun estado de excepción donde non podemos ejercitar o dereito fundamental a libertad de expresión. Porque se ese referéndum é unha farsa, non pode ir a policía de unha farsa. Se non ten un valor xurídico legal, deixo celebrar, pero que non se permite que se exercite o dereito de libre manifestación. Unha farsa referendaria é un acto de exercicio teatral da liberdade de expresión, pero non se pode reprimir, non se pode reprimir. Entón, o que non pase polo reconhecimento do dereito de autodeterminación con todas as súas consecuencias, que despois poderá desenvolver unha fórmula de tipo confederal de soberanía compartida. Por exemplo, eso sería unha mañica forte, que ven do antigo régimen, os pactos forais, os dereitos históricos, o Consello Económico Vasco. Teñen que poñerse de acordo, as diputacións forais vascas e o goberno do Reino de España, porque senón o concepto se prorrogaría o anterior e ese acordo ten que tomar forma de lei nas Cortes Españolas. É verdade que as Cortes Españolas non poden negarse tal de forma de lei, pero non se prorroga o concepto anterior. É unha forma de soberanía compartida. Nin os vascos se poden impoñer, que son unha minoría, ao resto do Estado, a España, e España tampouco pode impoñer os vascos unha solución que non sexa compartida. Buscando unha fórmula deste tipo, pero aquí a dereita española, saborina, a esquerda española saborina, e a dereita española civilizada, eu espero que me de xurdir tipos como os de Ciudadanos, estos de Albert Rivera, que xurdiron unha dereita española que fora demócrata antes que nacionalista española. E unha esquerda que non deixara de ser saborina, unha esquerda auténtica, que admitía a posibilidade da autodeterminación dos povos. Non fa ninguna pregunta, fa unha consideración. A pregunta é se está disposto a admitir que non hai, que todas as solucións que non pasen por medio da autodeterminación son subterfuxios. Son subterfuxios. O sea, a pregunta. Está claro. Hai outra pregunta. Non, porque máis ou menos todo o que quería dicir foi saindo a medida de... Eu estudo nun acto para o partido este que fai como año e medio, acerca das reflexións que se fixeron aí na mesa, os ointes famosos que falamos, non sei, dixemos,
constitucional, o dereito que está sobrepasado, todo está sobrepasado, e ao final non sei, había cousas que foron saindo máis ou menos, non? Foron saindo máis ou menos Hai un par de preguntas máis e pechamos para que non se me problema. Tres, os máis ao final. Veña. Me gustaría saber la opinión de Antón con respecto a las implicaciones a corto y medio plazo en Europa, desde una visión más global. Si esto puede, y en mi opinión está generando surgimiento de tensiones latentes, ¿no? Pero bueno, quisiera saber tu opinión. A ver. Sí, primero pedir disculpas porque cheguei en unha desconsideración intervismo, pero creo que quería decir algo que creo que nos, digo nos que estamos aquí, probablemente, temos algo por facer, temos algo que podemos facer, nesta coyuntura que nos sobrepasa a todos. É que o profesor Rosada apuntou algo que creo que o fixo con moita gracia, pero creo que é importante subliñarlo, o feito de que Rajoy non é culpable, porque iso sí, na medida en que hai unha cultura política que está detrás, que é realmente potente. Unha cultura política que eu creo que estudo, creo que debe localizarse no andarismo, no andarismo e nos seus efectos culturais. Ele apuntou que había un nacionalismo español que se construiu contra o nacionalismo periférico e que non se pudo levar a cabo en aquel momento porque Aznar se viu obligado a pactar con Pujol, pero que sí que tivo uns efectos culturais moi potentes e que estamos comprobando, estamos vendo as mostras por eso creo que mostras que vemos que vemos tamén nos manifestos nos que participan historiadores que algunos nos poden sorprender como Gabriellos, pero outros como Antón Mateos, que é un intelectual orgánico, un historiador orgánico do PSOE, ou Javier Varela, que é moi do PP, amigo meu, que se atopan e que se encontran na defensa dun mesmo tipo de relato en un tipo de nacionalismo español, que se construe na idea de que se construe históricamente na idea de que o nacionalismo periférico é unha especie de atavismo romántico que distorsiona e que sempre foi un problema para a construcción da modernización española. Precisamente creo que o que debemos que o podemos e debemos facer como historiadores é recordar os momentos nos que o catalanismo, por exemplo, o nacionalismo catalán, por exemplo, esquerdas, contribuir á modernización política e democratización en España, que o fixo nos anos 30, estaba no Pacto de San Sebastián, estaba logo no Serme do Frente Popular, estaba nos anos 70 na Capuchinada, tamén estaba os hai outra historia española, no que outra historia da democracia española, que non é hegemónica, en a que o nacionalismo contribúe a construir esa democracia e que creo que está por construir, está por defender. E eu quero decir que na cultura un relato histórico que se acaba de criticar por Manuel Martínez, que acaba de falar, que explica moi ben un libro e eu fago publicidade xa que non a fai, pero efectivamente un libro moi recente que explica moi ben e isto tamén que cando te ocupas de defenderla e de conocer. Por certo, así antes, moitos amigos nosos, que Fernando Medina, que ponen de Razón, que Luis Cortés, e xente que te asombra de como pode asignar un obxecto cultural. Eu o que quero preguntar é cal é a posibilidade real dunha saída consensuada ou simplemente dunha solución ao problema, porque eu, tal e como vexo, por un lado a dereita, como ben dixestes, construíuse a si mesma nun discurso de defensa da Constitución do 78 e de defensa tamén incondicional
constitucional da unidade de España. Pero non só o partido, senón que o propio electorado, o votante do Partido Popular, pensa o mesmo, non? Na rúa, o a por ellos, todo isto está presente. Entón, cal é a posibilidade dunha reforma constitucional ou dun referéndum pactado sen que supoña, en certa medida, un suicidio político para o Partido Popular? Por outro lado, o bando soberanista, que posibilidades ten tamén de encontrar unha solución, porque eu a única opción que lles vexo é declarar a independencia e que se aplique o 155, que non creo que vai